Un acuario na casa é un espectáculo de luz e de vida, un ecosistema que cada vez máis se emprega con fins ornamentais. Para mí es como tener un jardín dentro de las urnas de cristal. Las plantas son naturales, crecen, algunas incluso florecen, tienes que podarlas, replantarlas, abonarlas. Normalmente é un tema de decoración, pero bueno, o que monta un acuario grande porque lle gusta moito. A cor das plantas, o son da auga e o movemento dos peixes crean unha estampa do máis relaxante, un efecto que incluso corrobora a ciencia. La tranquilidad, el silencio, el movimiento lento, la belleza de los colores, la composición, la tranquilidad de los animales. Pero para chegar a gozar dos beneficios que ofrece un acuario, detrás hai un proceso moitas veces arduo. Porque non se pode facer como fai moita xente que chegas o mesmo día, mercas o acuario, botas a auga, botas o anticloro, botas as bacterias, botas o todo xunto e en unha hora metes os peixes. Unha dedicación que se leva mellor se temos afección, pero que aínda así require respectar os propios ciclos á hora de montar o noso propio acuario. Botas de auga do grifo, non hai problema, a decloras, co sistema que ti penses que é millor, e logo botas as bacterias, esperas 7 días e podes encher con peixes. O momento de encher cos peixes é un dos máis cruciais. É vital non deixarse levar únicamente pola estética. En xente que mira nos documentais uns peixes que non se pode meter no acuario. Senón que hai que ter moi en conta que clase de peixes poden sobrevivir no noso pequeno pedazo de mar. Logo hai peixes de auga fría, hai peixes de auga quente e hai peixes de auga quente salgada. Hai que poñer especial atención á auga onde van vivir os peixes. A temperatura normal dun acuario destes é entre os 25 e os 28 grados. Cando fagas o troco de auga, intenta non meter a auga congelada se os peixes están a 25 grados, porque logo veñen os problemas. Se nos equivocamos, o mellor é poñerlle remedio canto antes. De feito, os peixes transmiten os sinais cos que podemos saber se están ben ou mal. Sí que ves que los peces pues están en un entorno que les es cómodo, que no están escondidos en una esquina pasándolo mal, están pues interrelacionados con otros peces, con las plantas, pues los ves paseando por ahí. E é que, de feito, os peixes tamén interactúan coas persoas. Ven el movimiento por fuera del acuario y ya ven, pues es Carolina que viene a traerme la comida. Entonces, pues ahí sí que los ves que te miran y te buscan. Dentro do mundo dos acuarios hai categorías. Para iniciarse, o primeiro chanzo son os de auga doce. Para expertos, os de auga salgada. Hai xente que utiliza auga do mar. Problemas. Por exemplo, dentro das rías, hoxe en día, a auga está bastante contaminada. Necesitamos misturar a auga, despois se mete a rocha viva, e despois diso hai que agardar ainda un mes ou 2 meses para empezar a meter algo de vida. Con Nadal ás portas, un acuario non é un regalo que se poida facer sen máis. A constancia e a responsabilidade son imprescindibles. Si quieres tenerlo bien, pues evidentemente tienes que invertir tiempo, no te puede dar pereza, tiene que ser algo que te guste. Si ti eres unha persona constante, que llevas facer un troco de auga unha vez a semana, ou como moito cada 15 días, o acuario sempre irá ben. No da el mismo trabajo que un perro, no da el mismo trabajo que un gato, pero da trabajo y requiere un mantenimiento. Porque con tempo e dedicación, un acuario é un auténtico regalo pros sentidos.